Jenny, esta ronda la pago yo. Hai moito que teño unha rota viño aquí, veña. Espera. Oh, Pero que é toda esa... bueno, escenario noticias. Veña, vamos a ver. Que... Deixa o Hola. Veña, por min. Por ti, por qué? Bueno, xa saberedes. A ver... Bueno, pues nada, xa teño os papéis do divorcio. Aquí están. Só falta firmalos. Bueno... Ai, que alegría, por Dios. Que non sabes ti ben. Como mal que me cae tu marido, Buah, de verdad. Dios mío, menos mal. Pensei que non chegaba o momento. Pero mira unha cousa, como vas facer co diñeiro? Porque ti, casi non traballaches, non tes nada cotizado. Estás a punto de xubilar. Pois sí, ahora que o dis, é verdad. Claro, estar sempre na casa con tantos fillos aturando a outro. Tes razón, Mira, Pero bueno. Manzaniñas, eu, sabes que, quero te ben, o que che digo cho do corazón, E ti fai o que queiras, pero non sei, divorciarte, ti pensa cando sesas vellas, estar soa, sen parella, non sei, non te dá medo? Como se nota que non aguantaxe ningún cáncamo. Home, por favor, sácala aí. Ai, non ves o momento de estar soa, por el amor de Deus. Mercediñas, Que? eu doulle razón a Xuxo. Bueno, estades Non todos. eres unha nena, Mercedes. Bueno, dalle Ya a con ele. soedade é tremebunda. Fala chavo de experiencia. Pois sí, sí, pois Fai o sí. que queiras, decide. Bah, Decide ben. estades parvos total. Pero bueno, a ver se chega o momento. Seguro que sí. Sí? Sí, son Suso. Non, Suso son eu. Como que ti é Suso? Ti serás outro Suso. Pero aquí o Suso original son eu. Non son, non vou saber eu ben quen son. Como? Que ti és eu? E eu son ti. A ti faltache perder, Como? Como? Que eu son ti... Que eu son ti con 70 anos. Corre, carallo. Ui, este invento de internet. E mira, e como estou? Non me digas que teño enrugas, Estou ben. Que estou feito un chaval. Ui, que aliviado me deixas, Sí. E mira, que foi de... Como? Que estou só. Estou sen parella, sen fillos. Como? A que Roy, Diego, Paula e máis eu vivimos nunha casa. Nunha casa. En Pansón. Carallo. Como? E que ten piscina. Que maravilla, con piscina e todo. Pois deixasme aliviado, A verdade é que sí. E como? Que temos un canal de YouTube. É que facemos gimnasia. Home, claro, como estou feito un chaval, non? E mira, como está Mónica? Como? Non me digas iso. Pero non sufriu, non? Xa. Bueno, polo menos non sufriu. Xa, a ver, son cousas da idade que ten. Vale. Sí, xa sei, pero unha cousa só, unha pregunta que teño moitísimo interese en saber isto, Por favor, puden ir a Nova York? Sí. Como? Que fomos os 4? En serio? E puiden comprar o imán que testifique que fun a Nova York? Maravilla. Ai, que ben. Vale, sí, xa te deixo, xa. Veña, hasta logo. Sí? Sí? Asustar? Por que me vou asustar? Quen és?
Anda, caralho, así que loca de Usina tiña razón. Que no futuro se iban a poder facer chamadas ao pasado. Increíble. Increíble. Vale, pois dime unha cousa. Se isto é así, cando nos contou isto, que contrasinal pensei eu para saber se era verdade? Pois sí. Que ben. E cantos anos temos? Dime, por Deus, que te pudiches xubilar con 65 anos e que estamos a cobrar sen traballar. Bien, meu sonho cumprido. Que maravilla. E mira, canto cobramos? Canto? Somos ricas! A que non? Que unha barra de pan costa 10 euros. Somos pobres. E como estás? Deixaches de fumar? Xa me imaginaba eu, isto é de sempre. Bueno, pero mira que falas, deixame preguntar un pouco. Xina, por riba ahora? Non, vale, corto, só unha pregunta. Que tal papá e mamá? Siguen contigo? Dígame. Sí, ¿quién eres? José. Maricedo, Aloiro. No, María José pode ser, pero Maricedo, Aloiro, imposible. Solo son eu, non hai máis. Están ben, pero son os meus fillos. No, perdona. Os meus fillos, non os teus. No, está ben. Están ben, pero... No. Son meus. Estás equivocada. Mira... É unha broma, non? Non é unha broma. Bueno, eu penso que debe ser do meu club de fans. Agora hasta teño club de fans, porque non só sabes todo o que hai que saber na miña vida, sino que ademais falas como a min. Fantástico. Non? Bueno, a ver, falemos en serio. Dime, por favor, quen eres de verdad? Non me digas que eres eu. ¿De dónde me chamas? Que estás morta. Que son eu estou morta. Non pode ser, por Dios, morta. Ai, non me estaría a poñer mal da cabeza, Dios mío. Estou morta. Mira, pero estarei con José Manuel, non? Non. Está sola. Pero el onde está? Para onde foi? Que fixo? Yo los pais tampouco. Están contigo? No. Pero ¿dónde están? Por Dios, ¿para dónde foron? Non pode ser, por Dios, non pode ser, Dios mío. Isto é unha locura. Pero mira, sabes que che digo? Que se acabaron as misas. O dun segundo non vai levar nin un euro meu máis. E as velas do cementerio se acabaron, que un día lle vai a ver o cementerio. Ninguna máis. Guardo-as pos apagóns. E ainda che digo máis, que non vou, que non me chamen, que pai non vou. Non penso ir, que non me chamen. Non vou. Hola. ¿Sí? Sí, soy Mercedes, sí. Outra vez con esa broma das chamadas do futuro. Que pesado. Pero que ten eres? Non tens outra cousa que facer? Bueno, a ver, que pasa? Esta cousa do meu fillo Roy, non, seguro. Que moito lle gustan estas caralladas. Sí, estou aquí con ele, sí. Sí, na reunión dos venres, sí, pois sí. Que non me fíe delas, por que? Que non me vou divorciar? Como que non me vou divorciar? Que eles non me van a convencer para que non me divorcie? Bueno, que me faltaba por oír ahora, sí. E que máis? Que vou estar co Pepe toda a vida? Bueno. Bueno, pero que engano ese? Que tolería esa? E os fillos? Os seis na casa?
Non se vai ningún? Bueno, muller, bueno. Pero estamos tolos, ou que? Pero ti quen eres? Ai, por o merda de Deus, estás a poñer nerviosa. E que para ahora ven a sogra. Bueno, a que faltaba. Bueno, nada. Mira, díxame en paz. Que ganas de Leria. Que debí casarme co Venancio da aldea. Home, sí, vaya por Dios, o máis feo de todos. Bueno, a ver, vamos a ponernos serios. Esta é a broma da radio, non? Hola? Pois o que te decía, Mercedes, eu creo que deste pensar, porque eu creo que da inflación as cousas van a subir moito. Mira, Mercedes, digoche unha cousa. Ti fai o que queiras e se te queres divorciar, divórciate. Porque só non se está nada mal. Digoche eu, Dalle alegría ao corpo, Merceditas, que cuando pase isto lle un plis-plas, non hai nada máis. Disfruta, que son 2 días. Non te poñas nerviosa. Que te pasa? Vou dicir unha loucura. A ver, que? Vintes comigo á aldea. Aldea? Sí, é que teño que falar ali con veciño. Con veciños? Sí, vete comigo, Vale. vete. Vamos. Vete comigo. Non sei, dame igual porque imos ser